lhes diría a eses empresarios que da mesma maneira que poñen ese énfasis en facer rondas de prensa dicindo que nós somos unhos responsables, que fagan eso mismo, pero reclamando ya que se ten que pôr o frente de todo isto, que son as administracións do Estado e da Xunta. O naval ten solución, e a solución xa lla demos. Ten que haber un compromiso político. Bueno, o problema que se nos dá en este momento son tres problemas fundamentales. Primeiro, é o tema do emprego. Segundo, é o tema da financiación. E terceiro, é o tema da carga de traballo, ¿no? En este momento, o sector naval está nunha situación demasiado crítica e, por iso, o que temos que facer no sector é nin máis nin menos que loitar, ¿no? O que nos levan feito os empresarios hasta ahora é destrución de empleo coa complacencia, lóxicamente, da Xunta de Galiza e do Goberno do Estado, xa que, primeiro, por parte da Xunta de Galiza, din que é un sector estratégico e ese sector estratégico non ten ningunha apoio, nin ten ningunha medida que a Xunta poida facer a hora de levar a este sector a salir do seu buraco. Ten que haber un fondo de garantías para poder garantizar que a contratación que se dé poda ser realizable. Xa se chame Pimar, ou como no seu momento tamén chegou a comprometerse a Xunta de facer un fondo de garantías galego. E outro tema importante é o tema do tax lease. O tax lease ten que salir ou sí ou sí. É dicir, aquí ten que haber un compromiso de que o Estado garanta o tax lease e corra cas diferencias que haya cando se aplique o tax lease que vai salir desta resolución. O que está facendo en este momento o Goberno do Estado co tema do tax lease é ni máis ni menos que excusarse nunha medida que de Europa non lle deixan aplicar e, polo tanto, iso leva consigo a que o sector non teña carga de traballo e non leve consigo a poder financiarse. Polo tanto, nos pedimos unha vez máis que as administracións se teñen que implicar en este sentido e tanto a Xunta de Galicia como o Goberno son os responsables de que este sector se tope en este momento nesta situación. Temos referencias no pasado, temos a referencia da reconversión naval e o que salvou os esteleiros naquel momento foi a movilización social. En este momento é igual, só a movilización pode salvar o sector. Gracias, compañeros, e adiante.